Tamén falamos do esforzo que vai seguir facendo a Xunta de Galicia nun escenario no que os presupostos acabamos de aprobarlo. Bueno, pois, sempre fixemos presupostos realistas e, polo tanto, son máis de menos cantidad que ano pasado. E, por suposto, estamos falando do orzamento do ano 2009 e do orzamento que acabamos de aprobar, unha reducción moi importante, pasamos de 12.000 millóns a 8.000 alrededor de 8.500 que se aprobaron hai unha semana, pero creemos que hai cousas que hai que seguir mantendo, sí ou sí, cando falamos de manter o esencial, tamén os recursos para axudar a que loita directamente contra o narcotráfico, as asociacións ou como esta fundación e outras que o están facendo, van seguir tendo apoio da Xunta de Galicia e, polo tanto, xa unha vez entrado en vigor o orzamento, se empezarán a facer os convenios de apoio que se fan todos os anos coas asociacións e, polo tanto, ese apoio nun escenario onde e disminuir os recursos, consideramos que é fundamental, como digo, hai que seguir apoiando, eso vamos a seguir facendo, igual que vamos a seguir mantendo dende a Consellería de Presidencia a nosa modesta colaboración coa Fundación Galega contra o Narcotráfico, que, como decía o seu presidente, xa ven de moitos anos atrás e que creemos que, dende logo, debe seguir sendo mantida e, polo tanto, durante estes días xalles mandaremos o convenio para, unha vez tramitado, que podamos asinar e poida ese convenio que asinamos todos os anos con eles, fundamentalmente para funcionamento dese teléfono gratuito, ese teléfono 900, poida seguir sendo, bueno, pues, un servicio que se siga prestando durante este ano con toda normalidade.